Recollida de basura na praia de Ribazor, a acción impulsada polo proxecto Libera e que tamén se desenvolveu a nivel nacional en 900 puntos de limpeza. A Federación Galega de Orientación, o Club Arnela e o Concello de Ribeira sumáronse á iniciativa do proxecto Libera para cuidar e conciencia sobre a sostibilidade e a conservación dos entornos naturais. Nesta ocasión puxo o foco na basura lesa, polo que se organizou unha recollida colectiva de lixo na praia de Riazor o Benres pola tarde eh, con motivo de que mañán e eh, que mañán non podemos polas carreiras e eh, hai unha recollida a nivel nacional eh, dentro do proxecto Libera que está eh, amparado pola SEO Beer Life e eh, Coembes entón, cada X tempo fan unha recollida a nivel nacional hai catro a nivel en todo o ano e eh, pues pois mañán hai unha que chaman eh, un metro cúbico contra, contra basuraleza En Ribeira aciantáronse con esta limpeza o Benres. O Proxecto Libera encabezou esta recollida e tamén outras que se fixeron por todo o territorio nacional, iniciativa que ten diferentes partes. Facer mostreos a nivel nacional. Bueno, hai dúas partes da actividade. Por un lado, se fai un mostreo de un... Eh se fai un muestreo para obter datos que sirvan a nivel nacional para facer unha estadística despois ter esa información. E o primeiro que vamos facer, vamos a facer un transecto de un de 100 metros de largo, pois pues é de ancho. entonces eso se fai en toda España, así con eses datos, con ese muestreo sempre igual, se ten datos eh, iguais a nivel nacional. Unha vez se remata, os residuos recollidos se pananse e clasificanse eh, hai unha aplicación que se chama Basuraleza, que a fixeron eles, e aí se clasifican todos os residuos, según pois, colillas e demais, entón aí se pode sacar despois moitos datos para facer estadísticas, e publicar... Eh, artigos científicos e demais e despois ao acabar pois si que faremos unha limpeza máis detallada de todo o areal o areal. O sábado houbo 900 puntos de recollida de basuraleza a nivel nacional nos que se sumaron preto de 15.000 persoas. Tamén aproveitamos para animar a todo o mundo nesta ocasión ou noutras ocasións ou simplemente cada vez que vaya deso a, eh, o campo ou a praia, sobre todo non tirar basura que con eso xa avanzamos moitísimo. Unha decena de persoas sumaronse a esta iniciativa de recollida de basura leza na praia de Ribazor.